Hola, chamo me Jorge la bandeira Vilares e hoxe vou vos falar dun libro chamado A ermida do diaño. O seu autor, Xermán Oxelio Abelacho Uciño, coñecido como Xelucho Abelacho Uciño, naceu 19 de xuño de 1945 en Malpica de Bergantiños. É un teólogo, político e escritor de literatura juvenil galego. Estudou na Universidade Pontífica de Salamanca e no Seminario Hispano-Americano de Madrid. Unha das súas obras que tamén escribiu, ademais da Armida do Diaño, foi A Cidade Maldita, en 1991. A Armida do diaño é unha novela que ten tres delatos e que tratan temas como o medo, a morte e o misterio. Un viaxeiro da cidade chega a unha aldea mariñeira en bus. É tempo de inverno e as noites son longas e frías. Este viaxeiro baixa de fuxar, nunha taberna dese pobo mariñeiro, contra o vento e a friaxe que facía ese día. Ali toma unhas copas de anís do mono e falanlle da ermida do diaño e os seus segredos. A miña personaxe favorita desta novela é o crego da ermida porque me pareceu unha persoa moi boa e que sabe e axuda aos demais, aínda que estea condenado por unha maldición. A min este libro gustoume moito a súa lectura porque utiliza palabras sencillas e fácil de ler, pero tamén me resultou moi complicado de entender a súa trama e, por outro lado, as súas historias parecerme algo tristes.